empecín a traballar nas fábricas, con 11 anos. Daquela enseñaba a enxar mulleres que tiñas que andar a dar o servicio. E aquelas mulleres enseñáronnos a traballar, a empacar, a cortar a sardiña, a cortar, a empacar o mexillón, a empacar a ameixa, a cadela, a empacar a navalla. Na fábrica de Gondar estuve a traballar 21 anos. E da fábrica de Gondar viñen pa Alfajeme, que era un cosedor de mexillón. E despois abreu Garavilla. Entonces eu xa me metín en Garavilla. Fun pa Garavilla, vi o lopaje. Cando chegín a Garavilla, claro, viña dunha fábrica que eran fabiquins, eran fábricas pequenas. Eu cando chegín a Garavilla, aquel era un avión. Era unha fábrica de mulleres. Había o fojonero, que era o que había os da oficina, que eran homes, que non había mulleres. Inda hoxe imperan os homes e non as mulleres, eso que queren a igualdad, pero a igualdad pa quen? Un día na fábrica un home díxome el, Pepita, colle esa lata, e díxenlle eu, ah, colle a ti, que ganar máis que min. Eu non. E logo, bueno, pois por que non? Que eu gano menos que ti, e ti tens que facer o traballo dúas veces meus. Así que colle a ti se queres. Eu non acollín. Non acollín, acollei unha el, porque eu non acollín. E se as mulleres fixéramos todas así, os homes tiñan que acapararse as mulleres, porque se eu estou nunha oficina e defendo o puesto que estás defendendo ti, o mellor, mellor, non quero dicir que as mulleres seamos nin máis listas, nin máis tontas, pero podo defendelo tan ben ou mellor. E ti mandas sin min e ganas máis que min. Eu eso non vexo ben. Non vexo ben, esa igualdade eu non encontro. Xa hai desas 6 anos que non estou na fábrica, que estou jubilada. Mira como corro o tempo, aínda parece que foi onte. E poño-me a pensar, aínda penso que son unha rapaciña.